É unha das citas musicais máis agardadas tras o éxito do ano pasado durante a súa primeira edición, non só por contar cun cartel único, senón pola paraxe inigualable no que ten lugar a Illa de Arousa. Este ano, Los Planetas, único concerto en Galicia, ao igual que Lori Meyers, hubo os internacionais de Temper Trap, ademais, Anibisuit, DeLorean ou Joe Crepúsculo. Esta mañá presentábase a segunda edición do Atlantic Fest e comezaba coa proxección dun vídeo promocional no que a coral da Illa de Arousa interpretaba esta versión dos Planetas. A presidenta da Deputación, Carmela Silva, destacou durante a presentación a beleza coa que conta a Illa de Arousa o mellor escenario para un festival deste talle, así como a relevancia dun cartel que é xa imprescindible dentro dos 9 festivais Rías Baixas que promove a entidade provincial. Este festival representa o que é a Illa de Arousa. É historia, é cultura, é produto, é gastronomía, é creatividade, é talento, é moito talento esta illa. Sorprendida co talento dos membros da Coral da Illa, a presidenta asegurou que xa ten un plan para cando deixe as súas funcións públicas e será formar parte desta gran agrupación musical. Pola súa banda, o alcalde do municipio, Carlos Iglesias, agradeceu a colaboración da Deputación, así como de todos os patrocinadores que tamén estiveron presentes no acto. Un festival destas características a un pobo pequeniño como a nós, de 5.000 habitantes, de 7 km cuadrados, ainda que estamos todos metidos en 1,5 km. Bueno, eso, redundar na importancia que para nós ten, cando un produto ten éxito, cando a xente, nada máis, a xente do pobo, nada máis acabar unha edición, xa che está preguntando cando é a outra, se vamos a repetir o ano que ven. Toño Caneda, un dos organizadores do Atlantic, explicou cal é a esencia deste festival. Que sea un festival familiar y, bueno, para un público más joven, ¿no? Que puedan disfrutar, igual que vas con tus hijos al cine o al teatro, pues también que puedas disfrutar de conciertos, ¿no? En un entorno como es esto, la Isla de Arousa, ¿no? O Atlantic Fest será o venres 30 de xuño, sábado 1 e domingo 2 de xullo. Os concertos terán lugar na Praia do Bao, no Auditorio e na Praza de Abastos, ademais das Tascas do Pobo. A zona de acampada será de novo en área de secada.